Moi ben, buenos días. Iniciamos este pleno extraordinario do Concello que está convocado a instancia dos concelleiros do Grupo Municipal Popular que ten como orde do día o punto que les estableceron, que é posicionamento do actual equipo de goberno do Concello en relación co xuízo testifical sobre o edificio da Cámara Agraria previsto para o día 27 de setembro e a posible renuncia do alcalde a defender a titularidade dun ben patrimonial de todos os veciños e veciñas do Concello. Tengo a palabra. Ben, alá polo ano 2005, o Goberno Central, o Goberno do Estado, aproba unha lei para derrogar o régimen xurídico das cámaras e deixa en man das comunidades autónomas o futuro desas entidades. A voluntade do goberno e a voluntade das comunidades autónomas nese momento é traspasalo aos concellos, traspasar a titularidade dos bens patrimoniais dese ente que eran as cámaras agrarias e tamén as organizacións agrarias con maior representatividade. No caso das cámaras agrarias locales, pois a voluntade é de que sexan transferidas, que ese traspaso sexa preferente aos concellos ca condición, en xeral, o fin, de que sexan destinados a fins de servicio a toda a colectividade, a todos os veciños e veciños dese concello a donde son transferidos. Posteriormente, unha vez que o Concello, o anterior Goberno Municipal, foise coñecedor da voluntad tanto do Estado como das comunidades autónomas de transferir eses edificios, pois o Concello de Arbo, o anterior Goberno Municipal, fai propia esa vontade e solicita, tramita, fai a solicitud pertinente a Xunta de Galicia para que ese edificio conocido como sindicato pase a depender, pase ao patrimonio do Concello. Aparece un problema e é que ese edificio figura, aparece registrado no registro da propiedade de Ponteareas a nombre do Sindicato Católico Labrego. Esa entidade, ese sindicato se extingue, non ten continuidade, por tanto aparece aí un vacío legal na titularidade, respecto da titularidade dese patrimonio do Sindicato Católico Labrego. Fanse, a través mediante o Goberno Municipal, fanse xestións con patrimonio do Estado, a delegación do Goberno, con Facenda e Abogacía do Estado, a Xunta de Galicia, todas as xestións, todos ese volumen de accións está recollido nun voluminoso expediente que figura aquí no Concello. Eu confío, espero que tuvera a ben revisar, leer e estudiar. En todo caso, surxen máis dificultades en todo este proceso. Unha delas é que legítimamente ese edificio é pretendido tamén pola Comunidade de Montes de Santa María de Arbo, que ven facendo uso dese edificio nos últimos anos. De feito, a Comunidade de Montes de Santa María de Arbo intentou registralo ao seu nome, ao que se opuxo o Concello a través do anterior Goberno Municipal na defensa, reitero, dos intereses de todos e todas, os veciños de Arbo. Entre outras razóns, a Comunidade de Montes Santa María de Arbo alegaba que ese edificio sempre foi destinado a actividades propias da Xunta de Montes, é dicir, que foi un edificio utilizado exclusivamente pola Comunidade de Montes. Este é un edificio singular, un edificio emblemático para Arbo. Foi construído gracias a
as aportacións de todos os vecinos e veciñas de Arbo, tanto residentes como na emigración. Foi sede da Hermandade de Labradores e Gandeiros de Arbo, foi sede da Cámara Agraria Local, foi centro de enseñanza, como aula adscrita ao Colexio Público de Arbo, foi lugar de reunións políticas, de reunións veciñais, foi sede de asociacións culturais como Barca de Luimil, como foi lugar de reunións de sociedades de caza, tamén da Xunta de Montes de Arbo, por suposto, e tamén foi, pois, por exemplo, o local onde estaba ubicada a oficina onde se tramitaban os seguros agrarios. Se se fixan, verán que todas esas actividades que ao largo da historia de que ese edificio foi construído, especialmente desde o ano finales dos anos 70, pois todas as actividades e todo o uso que se llevou dando este edificio pois foi en beneficio de toda e de todos os veciños de Arbo, non de unha parte, sino de todos. Foi destinado a un uso da colectividade de Arbo. Dende o Partido Popular entendemos que ese edificio non pode ser privativo dunha sola comunidade, que representa a unha parte dos veciños e veciñas de Arbo. Un edificio que foi construído co esforzo de todos e de todas debe ter un uso que beneficie a todas as xuntas de Montes do Concello, que beneficie a todas as asociacións do Concello, en xeral a toda a sociedade. Debe seguir centro de reunións, local de ensaios, albergar actividades do sector agrícola e ganadeiro, centro de formación, sede das comunidades de montes, e calquer outra actividade que os veciños e as veciñas de Arbo decidan. Ben representación do propio pleno do Concello, ou a iniciativa do pleno do Concello, ou ben a iniciativa tamén veciñal, por suposto. Precisamente por eso entendemos que é necesario rehabilitar ese edificio, aproveitar a máxima edificabilidade. Ese edificio ten moitas posibilidades, tanto na estrutura que ten actual como en toda a parcela na que está ubicado ese edificio. Por lo tanto, entendemos que hai que aproveitar ao máximo as posibilidades que o plan xeral vigente no seu momento lle dé e equipalo, por suposto, adecuadamente. Quen pode facer toda esa acción con ese volumen importantísimo de inversión? Concello. Evidentemente o entendemos dentro do Partido Popular que as posibilidades que pode ter unha comunidade de montes son moi limitadas, entre outras cousas xa por presupuesto. Por lo tanto, entendemos que é responsabilidade, en este caso do Goberno Municipal, xestionar e defender a súa titularidade, xestionar e defender e pelexar polos recursos necesarios para rehabilitalo, para equipalo e polo en servicio para toda a comunidade. Por suposto, co apoio de todo o pleno deste Concello que representa a todos os veciños e veciños de Arbo. Precisamente para defender esa titularidade do Concello, o próximo martes, que sepamos, estaba previsto un xuicio testifical nos xulgados de Ponteareas, donde se deberían citar, ou se estaba previsto citar, a unha serie de testemunhas que precisamente acreditarían ou acreditarán que ese edificio non era exclusivo da Xunta de Montes nin de lonxe, sino que era un local donde se prestaron servicios múltiples, como dixen anteriormente, servicios que se prestaban e que beneficiaban a todo o Concello de Arbo. Espero e confío que vostede, alcalde, e o Goberno Municipal se comprometan na defensa deses intereses de todos e todas os veciños de Arbo, como é a súa obriga. Confío en que o oscurantismo con que o alcalde se atribúe unhas competencias que non ten, e quero pensar que os seus socios de goberno non pensan igual en este punto, non sexa indicio dunha posible renuncia
a defensa da titularidade do sindicato, do edificio do sindicato, e que sirva de compensación e satisfacción a intereses privados ou compromisos adquiridos polo alcalde a espaldas do Concello. O primeiro que temos que exixirlle ao alcalde e a corporación, a todo o goberno municipal, é que haxa transparencia. E se esa é a voluntade, que a podemos entender, o tiña que haber traído a pleno e non tratar de colalo pola porta de atrás. Entendemos legítimo e respetamos e incluso apoiamos desde o Partido Popular o interés da Xunta de Montes de Arbo en que ese edificio pase a patrimonio da Xunta de Montes. O entendemos, o respetamos. É a obriga. De apoiarlo, dixeches antes. É a obriga. O silencio. É a obriga da súa directiva, do seu presidente, defender os intereses da comunidade. E, por tanto, si é capaz, pois entende no desenrolo das súas funcións que debe pelexar por acadar que ese edificio pase de disposición, entendemos que é a súa obligación, está no exercicio das súas funcións. Pero tamén é certo que a nosa responsabilidade como concelleiros, a responsabilidade deste pleno, a responsabilidade do goberno municipal e a responsabilidade do alcalde é defender os intereses de todos os veciños e de todas as parroquias, desde Sela, Barcela, Cabeiras, Uteliños, San Cristóbal e, por suposto, Arbo. Por suposto, Arbo tamén. É responsabilidade de todos. Ben, vamos a ver. Aquí o tema é o seguinte. Vostede descoñece unha parte importante deste tema. E non o descoñece por oscurantismo, como vostede di, ou porque o alcalde teña atribuído funcións que non lle corresponden. Vostede descoñeceo, pois porque o descoñece, porque é así, debe ser así o seu comportamento habitual. Descoñeceo porque resulta que no Concello, nos últimos, desde o ano 2004, onde vostede xa era tenente alcalde, me parece, desde o ano 2004, consta nese expediente un informe da Abogacía do Estado, del Ministerio de Justicia, a Abogacía do Estado del Ministerio de Justicia, e o conseguinte oficio, expediente da Delegación de Economía e Hacienda de Pontevedra, onde di, textualmente, eu vou a ler despaciño e en castellano para que o entenda, di el Ayuntamiento de Arbo había solicitado en la subdelegación del Gobierno de Pontevedra que se iniciasen los trámites para que se incorporase el citado bien, Cámara Agraria, sindicato, para que se incorporase el citado bien al patrimonio del Estado, no municipal, como vostede dixo, al patrimonio del Estado, y con posterioridad se cediese al Ayuntamiento mediante los trámites previstos en el artículo 77 de la Ley de Patrimonio del Estado. Fan exposición de motivos, e di que, vistas las actuaciones realizadas de acuerdo con el procedimiento establecido, el resultado de las mismas, y considerando, y yo tengo suliñado, el informe de la Abogacía General del Estado, Dirección del Servicio Jurídico del Estado, de fecha 10 de mayo de 2004, en el que se concluye que se considera procedente acordar el archivo del expediente de investigación relativo al inmueble situado en el número 1 de la calle San Benito de Arbo, Pontevedra, por no proceder su incorporación al patrimonio del Estado. Esta Dirección General resuelve que no procede la incorporación a la Administración General del Estado del inmueble situado en la calle San Benito número 1 del término municipal de Arbo. Esto no 2004. Vale? Un informe xurídico da Abogacía do Estado. É dicir, que é o Estado quen determina, porque non o pode determinar nin o Concello, nin a Xunta de Galicia, nin ninguna outra instancia, é o Estado quen determina si os elementos que forman parte do patrimonio das cámaras agrarias e de outras entidades é susceptible de ser incorporado ou non ser incorporado. Neste caso, o Estado español di que non é susceptible. É dicir, e está aquí a argumentación, vale?
que non a inventei eu, está aquí a argumentación. É dicir, que o Concello de Arbo nunca podería ter a propiedade do edificio. Vale? Esa é a situación legal. Que pasa a continuación? O que pasa a continuación é que a ausencia de colaboración entre o equipo de goberno anterior e a ou as comunidades de montes, a ausencia de colaboración, a ausencia de proxecto común, a ausencia de puntos de encontro, provoca que se chega a situación na que chegamos actualmente. Na situación na que chegamos actualmente é que a comunidade de Montes de Arbo está tratando de inscribir ese ben ao seu nome no registro da propiedade. Entón, se o Concello de Arbo non pode, porque o di a Abogacía do Estado, en ningún caso facerse ca propiedade dese terreno, dese edificio, por que non vamos a permitir, o sea, por que vamos a entorpecer que unha entidade colectiva da que están agrupadas todos os arbenses, por que vamos a entorpecer, por que vamos a pôr paus na roda, como fixeron vostedes en moitas ocasións, para que a comunidade de Montes de Arbo se faga ca titularidade dese ben. Busquemos que ese ben, por vostede fala de centro de reunión, de local de ensaios, de actividades culturais, os seus fillos non debían ir aos ensaios da Barca de Loimil, porque se tuveran ganas de mexar, perdonando a expresión, e fora inverno, tenían que ir mexar fora e mollarse. Como se pode justificar o injustificable? Afortunadamente, digamos, que a Barca de Loimil e outros colectivos tiñan a Cámara Agraria e que a Comunidade de Montes accedía. Porque senón, si por vostede fora, nin Barca de Loimil, nin reunións de partidos políticos, nin farrapos de gaita. Esa é a realidade do que vostedes fixeron durante todo este tempo. Ausencia de colaboración, paus na roda e impedir que a vida social deste Concello medre. Voulle recordar cando vostede ten o que saber, se non se esqueceu, porque, bueno, últimamente a súa memoria está sendo algo fraca. Cando a comunidade de Montes de Arbo, polo que teño entendido, e os papeles así o demostran, cedeulle ao Concello de Arbo un montón, o sea, uns metros cuadrados, hectáreas incluso, para colocar, a ver se non me equivoco, o pabillón de deportes, para colocar o punto limpo, para colocar o galpón de almacenamento dos... etcétera. É dicir, unha distinta perspectiva, señor Horacio. A nós non nos importa, a nós, decía, normalmente está tratando de sementar enfrontamentos. É o del. Pero a nós, os dous grupos de goberno, aos dous partidos políticos que formamos o goberno deste Concello, estamos no mesmo barco. E a nós nos dá igual de que sexa a titularidade. O importante é que se rehabilite ese edificio. O importante é que cando a Barca de Loimil vaya a ensayar ali, que os nenos non teñan que ir mechar fora. Eso é importante. Que máis dá a titularidade? Que pasa? Que aquí, durante moitos anos, o que predominou foi a política de especulación inmobiliaria. Entón, bueno, vostedes pensaban que isto ia seguir sendo así. Pois desengáñense, non vai seguir sendo así. E esta comunidade de Montes e outras comunidades de Montes, pola nosa parte, van ter colaboración dentro das nosas posibilidades. Colaboración. Na primeira semana que entramos aquí xa tuvemos unha reunión con todas as comunidades de Montes. E imos ter máis. E vamos a buscar ámbitos de colaboración. Colaboración e axuda mutua. Dúas palabras que vostede nunca practicou e que non se imagina nin o que significan. Pois vostede fala de oscurantismo e de atribución de funcións que non me corresponden. Bueno, se así, denúncieme. Pero o señor secretario me permite facer algunhas cousas e outras non. E todas as que fago pasan pola súa peneira. Por lo tanto, se me denuncia a min, tamén o van denunciar a él. Non. Isto é broma. Eu son responsable dos meus actos. E efectivamente, pois na defensa de todos os veciños do Concello de Arbo, porque na Barca de Loimil non só ensayan nenos da parroquia de Arbo. Nas actividades culturais que se fan ali, que fixeron as mulleres rurais, non só van mulleres que sexan de Arbo, van mulleres e nenos e nenas de todos os concellos, de todas as parroquias, verdad? Pois para que haxa maior calidade de vida, para que eso sexa unha infraestructura da que nos sintamos dignos, para eso é para o que tomamos decisións.
E decisións que non consisten en pôr paus na roda para que a roda non xire. A roda ten que seguir xirando, vale? E o xuicio testifical non se vai a realizar. Non se vai a realizar. Porque o Concello de Arbo, o alcalde nas súas atribucións, o alcalde en decisión conxunta dos dous grupos de goberno, decidimos desistimos dese xuicio. Porque nós non queremos seguir gastando dinheiro en pagar de abogados que nos chupan o sangue, recursos que non temos, nin queremos que a Comunidade de Montes gaste dinheiro en máis abogados por este tema. Vamos a buscar unha solución. A solución é deixar de ir á xusticia por isto. Falando nos entendemos, de acordo? Por lo tanto, nós non tratamos de colar nada pola porta de atrás, senón que en uso das miñas atribucións tomamos unha decisión. Está aquí, se podo dar unha copia. Supoño que xa tes. O Concello de Arbo decidiu desistir. Nós desistimos dese xuicio testifical. Non vamos a acudir, non imos a acudir. Que a xusticia decida o que teña que decidir. Que vai ser para a Comunidade de Montes de Arbo. A nós nos parece ben. E vamos a traballar ca Comunidade de Montes de Arbo e temos un preacordo firmado tamén, un preacordo firmado co seu presidente. Temos un preacordo firmado co seu presidente para conseguirmos a rehabilitación dese edificio e para que ese edificio sexa de uso colectivo, para que non se exclúa ninguén, nin siquiera o Partido Popular, porque vostedes tamén foron a facer reunións ali. Non. Pois incluso para vostedes, porque non debe haber ningún tipo de discriminación. Aquí somos todos iguais, os do BNG, os de AIAR, os do PP, os homes e as mulleres, somos todos iguais, non hai discriminacións. Que eu teña a Comunidade de Montes de Arbo, que a titularidade a nós non nos importa, non nos creas arcullidos. Nós non queremos especular con nada disso. Para que queremos outro edificio, se non nos podemos manter ao mellor? Ou falamos do edificio de enfrente? Queren que falemos do edificio de enfrente? Podemos falar do edificio de enfrente. Esa foi a política que vostedes desenvolveron durante 20 anos. Nos, afortunadamente, o povo soberano o decidiu e agora esas políticas son o pasado. Agora hai outra forma de facer política. De acordo? Por tanto, o Concello de Arbo decidiu desistir. Agora que decida a xusticia, o xulgado, quen sexa. E nun futuro, cando isto se aclare, xa veremos, en colaboración ca Comunidade de Montes de Arbo, cas outras comunidades de montes, co Concello, como vamos a pôr en valor ese edificio, que non se debe caer en ningún caso. E que moitos nenos e nenas, porque vostedes lle negaron o acceso ás dependencias municipais, só por eso, tiñan que ir a ensayar ali, habendo dependencias municipais baleiras, só por iso. Eso non pode ser nun concello democrático, non pode ser. E se terminou. A vostede non lle gusta? Pois aguántese. De aquí en diante, a Barca de Olimil xa ten chave para entrar con multiusos, para ensayar multiusos. E a banda de música, e a coral, e todos os que veñan, pero non vamos a discriminar a ninguén porque tocan a gaita, ou porque falan en galego, ou porque son unha asociación que yo non controlo. Non, esa non é a nosa política. Por lo tanto, nada de oscurantismo, nada de atribucións son as miñas atribucións e son responsable delas e nos desistimos. De acordo? Esa é a nosa postura. Ben, alguén máis quer falar? Si, eu quería facer algunhas puntualizacións, porque, bueno, é un tema do que xa falamos neste pleno en algún momento. En primer lugar, quería, bueno, un pouco abundar xa no que dixo o alcalde. Evidentemente, nós sí que debíamos estar preocupados, ¿no? Porque aquí vostede votou en contra para que nós tuéramos acceso aos edificios de titularidade municipal, ¿no? Para facer os nosos actos políticos, para facer os nosos mítines. Vostedes negaron aquí, vostede votou en contra diso. Por iso eu sí que debía estar preocupado de que a Cámara Agraria pasara a Comunidade de Montes de Arbo. Sin embargo, non estou. Non estou porque é falso que a Comunidade de Montes de Arbo dixera en algún momento que utilizaban exclusiva o edificio. Xamais dixo iso. No propio informe do abogado do Estado, hai outras alegacións, además da de Arbo, que son feitas a instancias da Comunidade de Arbo, por si usted non o sabe, como a que fai o Sindicato Unións Agrarias, como a que fai Ignacio Gago, como a que fai Rita Pérez Vázquez como secretaria dunha incipiente cooperativa. Aí se dice, en definitiva, que son moitos os usuarios. A Comunidade de Montes de Santa María de Arbo, da que eu formei parte da directiva, da que son membro, sabe e supo en todo momento de que o edificio era compartido. Pero bueno,
vamos un pouco a explicar o que é o proceso do edificio. O edificio foi construído efectivamente por un sindicato alá por os anos 20, foi inscrito no registro da propiedade, despois veu a Guerra Civil, este sindicato se extinguiu e o edificio pois estuvo con distintas utilizacións. A última foi a de Cámara Agraria, efectivamente, pero cando se extinguen as cámaras agrarias, verdad? É o que dicía vostede antes, de que a Xunta mesma se dá conta e mesmo recoñece que non pode tomar mando do edificio porque o edificio está escrito a nombre dun sindicato, porque está ocupado por un grupo de veciños, nese caso, a Comunidade de Montes de Arbo, a Barrio de Loimil, en fin, todos os seus usuarios nese momento, e, por tanto, que non pode pasar a patrimonio da comunidade autónoma e, por tanto, non o pode hacer ao Concello. A raíz disto, o alcalde nese momento solicita do goberno a iniciación dun procedimento no que se declare o ben vacante e sin dono conocido para que o Estado esta solicitud foi feita o 28 de decembro de 2001 para que o Estado se faga cargo do mesmo e o ceda ao Concello. Isto conclúe na resolución que leu o señor alcalde, que está baseada nun informe da Abogacía do Estado, verdad? Na que dice que en ningún caso procede a incorporación deste ben ao patrimonio do Estado. Por tanto, a posterior cesión ao Concello, claro, que o que se pretendía, non? Pero, bueno, este informe dice cousas moi interesantes para a comunidade de Montes de Santa María de Arbo, non? Dice que leo textualmente, en este sentido la Junta de Montes de Santa María de Arbo no solo viene ocupando el inmueble según declaraciones de su representante y la de otros interesados desde su constitución en 1939, sino que ha emplazado en él su sede desde la fecha, ejerciendo de forma pública y pacífica las funciones que le son propias y ocupándose además del mantenimiento y conservación del edificio, viene ejerciendo en consecuencia una posesión pública, pacífica e ininterrumpida que por el contenido de los actos posesorios antes referidos cabe calificar como posesión en concepto de dueño durante 25 años, plazo este que podría sumarse, en fin, recoñece os dereitos este papel do abogado de Estado que se produce a instancia da solicitud do Concello ven a por a Comunidade de Montes de Arbo pois na pista de que ten dereitos sobre o edificio. Entonces, a Comunidade de Montes de Santa María de Arbo inicia pois un proceso promovendo un expediente de dominio para que ese edificio sea atribuído. Chegados a este punto, cando o Concello sabe que o Estado nunca pode ser dono do edificio, que a Xunta nunca pode ser dono do edificio, cando o Concello sabe iso, só lle queda unha opción, que é a que vostedes exerceron, que foi opoñerse a que a Comunidade de Montes de Arbo sea a dona do edificio. Si, home, vostedes o que dice o alcalde, incluso no recurso que presenta no último presentado, que é de marzo do 2011, é que se opoñen a que a Comunidade de Montes de Arbo se faga co edificio. O sea, entonces, a xustificación da nosa decisión é que aquí o Concello de Arbo ten dúas opcións: ou seguirse opoñendo e seguir impedindo e seguir gastando diñeiro, como ben dicía o alcalde, en servicios de abogados e en pleitos para que a comunidade, o sea, impedir que a Comunidade de Montes de Arbo, pero non ten ningunha posibilidade de que ese edificio pase a titularidade municipal. O que fixo o grupo de goberno, con bo criterio, é precisamente o que debe facer un alcalde que actúe de boa fe, que é falar coas persoas, coas entidades, neste caso, que si teñen dereitos sobre o edificio, e propoñerlle colaboración, propoñerlle que este edificio, dunha vez por todas, se rehabilite e se poña ao servicio de todos os arbenses, que é o que sempre quixo facer a Comunidade de Montes de Santa María de Arbo, para iso e para outras cousas, e iso é precisamente o que motiva a retirada do recurso que vostedes tiñan planteados. Nada máis, ni nada máis, ni nada menos. Sí.
Señor alcalde, infórmese correctamente, porque se non voulle ter que recalcar unha vez máis que vostede unha de dúas, ou ten mala información, ou lle traslada mala información, ou minte deliberadamente. Mire, este grupo político sempre tuvo a máxima colaboración, e os feitos están aí a lo da historia, con Barca do Leimil, Casminar de Montes e con todo. Mire, cando vostede dice que o Concello de Arbo, que o anterior goberno municipal denegou o local a Barca do Leimil, iso é falso. O Concello de Arbo, o goberno municipal de Arbo, lle dixo a Barca de Leimil, a primeira vez que solicitou o local, se mal non recordo, a Barca do Leimil estuvo prácticamente aí uns anos en directiva, e antes houve outras directivas, algún membro desas directivas que veron aquí, eles saben da colaboración. Mire, prácticamente o 99,9% das actividades que facía Barca do Leimil eran financiadas polo Concello. Fíjese se había colaboración, tanto en infraestructura como monetaria. Eso están aí, porque eso ahora nos expedientes. Eso ahora nos expedientes, eso está aí escrito, non o digo eu, e non pode decir usted, está aí. Cando Barca do Leimil solicita por primeira vez un local, lle dicimos, solicita efectivamente o auditorio, e dicimos, mire, consideramos que non é un lugar axitado, pero lle podemos ofrecer outros locales adecuados, e lle ofrecemos en primeiro lugar as novas instalacións do campo de fútbol, e estuveron allí ensayando. Posteriormente comunican a esta persona que era que tiña responsabilidade de cultura de que non reunía as condicións adecuadas. Pues buscaremos outro local, e lle buscamos un local no que a mí me consta que hasta o momento están, ou por lo menos están encantados, porque reúne as condicións máximas, que é o pabellón do colexio. Este goberno municipal, do que eu formaba parte, xestionou ca Consellería de Educación para que se pudese utilizar as instalacións do pabellón de deporte con calefacción, con baños, con todos os servicios, sin molestar a nadie, nin a vecinos, nin a nadie, para que Barca do Leimil desenvolvese as súas actividades aí con toda a comunidade. Esa é a realidade, e non o que vostede acaba de decir. Señor Pepe, diga. Si é certo, o criterio do anterior goberno municipal é que instalacións municipais non foron utilizadas con fins políticos. Con fins políticos. Políticos. Vergonzoso. Nin para mítines, nin para mítines, pero nin para vostedes, nin para o Partido Popular. No, claro. Calquera outra actividade sí. Cando calquer vecino solicitou a utilización utilizou sempre as sociedades de casa, as sociedades deportivas, as sociedades de vecinos. Déixeme decirlle, home, pero nese punto concreto é que o alcalde, o señor alcalde, o 30 de marzo, alegaba, aquí dice, dicho inmueble viene siendo ocupado, además de la promovente por la Asociación de Mujeres Rurales, por otras juntas de montes para sus asambleas, falso, por la Asociación Cultural Barca do Leimil para sus actividades y ensayos, por las comunidades regando, y es utilizado también por formaciones políticas del BNG y del PSOE. Digo eu solo lle digo que vostedes podían defender mellor os intereses do BNG e do PSOE permitindo o edificio multiusos para facer mítines. Que os mítines perdón, vamos a centrar e vostede opúxose sistemáticamente a que os mítines se fixeran nese edificio. Vamos a centrar o tema. Incluso un representante político como deber constitucional debe promover e facilitar as accións políticas dos ciudadanos. Pero mire usted, entende? Os militantes do Partido Popular tiñan que ir ao Reveriano Soutullo de Pontareas aos mítines do Partido Popular. Mire usted, ese é un criterio municipal, un criterio antidemocrático. Eso é unha opinión, porque non é exclusivo deste concello. En moitos sitios, en moitos concellos de Galicia, sabe para que quería vostede a Cámara Agraria? Para pechala, porque a vostede lles fastidiaba que aí se reunira a xente. Iso é porque vostede se quería, para pechala. Pepe, por favor, vamos a deixar que termine a súa intervención. Vamos a cinguirnos ao que estamos. Se é necesario volver a ler a orde do día. Vamos a cinguirnos ao que estamos. Unha precisión, me parece unha broma de moi mal gusto, aparte me parece unha posición incorrecta, aludir e referirse a persoas que nos están presentando no pleno.
cando vostede teña algo que debatir ou atacar a unha persona en particular, fago cando este presente. Me parece eso punto primeiro, que é un efecto que ten desde hace moitos anos. Punto segundo, mire, vostede mesmo dixo a finalidade de que aquí estemos debatindo sobre a titularidade dese edificio é porque iso si é certo, nos une a todos, a Xunta de Montes, ao actual goberno municipal e ao Partido Popular o mismo fin, que defender os intereses dos veciños e veciñas. E defender os intereses de todos os veciños e veciñas é defender a titularidade da Cámara Agraria. E defender a titularidade dese edificio a disposición do Concello, porque vai a estar a disposición de todos os veciños. Mire, usted pode facer o convenio ao revés, é dicir, que sexa a titular do Concello que colabora a Cámara Agraria e a Cámara Agraria desenvolva as súas actividades. Pois claro que sí. E ben é certo que este goberno municipal, o dixo antes o señor concelleiro, pois evidentemente el mesmo rebata as súas palabras. A colaboración leal do anterior goberno que a Xunta de Montes foi sempre total, e de feito, pois eso, hubo colaboración por parte da Xunta de Montes na cesión de locales, na cesión de terrenos, perdón, para dotar a árbol de equipamentos, e hai unha trayectoria por aí amplísima e fructífera para todos os veciños e veciñas de Arbo, e evidentemente tamén hubo por parte do Concello prestacións e colaboración a moitas actividades, a todas as directivas, con todas, e hubo un trato leal e correcto. Mire, si teñen algunha dúda de que o que estamos defendendo non é axitado, por que renuncian a defenderlo? Sigan defendendo a dignidade dun concelleiro que representa a todos e todas os veciños de Arbo e seguir defendendo os intereses de todos e todas os veciños de Arbo. Sigan defendendo, que é a súa obligación. No. Sigan defendendo. Es que sexa, pois evidentemente, justicia que non determine. Evidentemente hai un vacío legal. Por esa regla de tres, oiga, por que a Comunidade de Montes de Sela ou a de Cabeiras ou a de Barcela non solicita o mesmo edificio? Ten os mismos dereitos. Por que non solicita ese edificio donde hai un vacío legal? Precisamente hai un vacío legal. Por eso a dificultad dese expediente. E nos entendemos que a mellor defensa dos intereses dos veciños de Cabeiras, de Barcela, de Sela, de todas as parroquias de Arbo, pois evidentemente que eso sea titularidade municipal. Porque aparte é o Concello que ten posibilidades de dotar ese edificio adecuadamente. Mire, os gobernos municipais cambian. As directivas das Xuntas de Montes cambian. Eu non dudo da boa voluntad de todas as Xuntas de Montes, de todas as directivas do goberno municipal, non o dudo. Pero nós temos unha responsabilidade para o futuro. E quen lle dice a vostede que mañán o presidente que este ou a directiva que este na Comunidade de Montes, na Xunta de Montes de Arbo, dice, no, este local lo utilizamos non exclusivamente, aquí non entra nadie. Por que non? Porque a boa voluntad se nos supón a todos. Pero a realidade vai a fondo cada un no seu sitio. E eu volvo a reiterar, mire, que o diga máis alto e con máis vehemencia non quere dicir que teña máis razón. Neste tema, señor alcalde, o pillaron co carrito dos helados. Usted sabe que se equivocou. Usted sabe que está metendo a pata. Usted non ten a conciencia tranquila. Nin o seu goberno municipal, e así me consta, entende? E así me consta, nin o seu goberno municipal, nin os seus compañeros de goberno, teñen a conciencia tranquila en este asunto. E volvo a reiterar que isto non é unha pelexa contra a Xunta de Montes de Arbo, baixo ningún concepto. Estamos todos no mesmo barco. Pero procuremos, señor alcalde, que sexa un barco ben dirixido, ben patroneado, en debidas condicións, e non se meta vostede nun barco donde as posibilidades de naufragio cada vez lle son bastante máis altas. Procure usted navegar unha folla de ruta axeitada. Cerciórese de que a folla de ruta é a correcta. Volvo a reiterar, non é a miña voluntad, eso é manifesto, de
manifestei no seu momento en privado tamén judicializar a vida política do Concello. Vostede o fixo reiteradamente e perdeu todos os xuizos. Fíjese a diferencia, perdeu todos, en ningún lle deron a razón. Intentou por todos os medios durante moitos anos que condenaran o anterior alcalde e non o conseguiu. Por que? Porque non tiña razón, e porque vostede sigue na mesma línea de utilizar a demagoxia, a mentira e a manipulación na vida política do Concello, e eso non é admisible. E lle volvo a decir, abstéñase de, porque nese tema, pois evidentemente comigo non se vai a topar na judicialización, salvo que sexa habitualmente un tema gravísimo, ¿no? Evidentemente, nadie... Eu creo que está suficientemente clara... Vou a decir, a rematar, que si ten alguna duda na defensa deses intereses, evidentemente é a súa obligación seguir defendendo, porque con un informe non avala, un informe o que está onde manifeste a situación na que está ese edificio. Evidentemente, ten que ser, ao final, ou debe ser un xulgado que defina a quen pasa a depender a que entidade pasa a formar parte do seu patrimonio, porque evidentemente hai un vacío legal. E lle reitero, non o reitero outra vez, por esa regla de tres, por que non pasa a depender da súa cultura barca pero non o repita outra vez, iso sabemos, ou da Xunta de Montes de Cabeiras, de Barcela ou de San Cristóbal. Cállese xa, por favor, xa está, é a cuarta vez que o vi. Moi ben. Pois ben, o público, aquí hai unha palabra pedida. Mira, vou dizer ao señor Gil que, bueno, iso non vai ser un museo, non vai estar ca porta pechada, nin vai estar nada. E aí atrás, hubo unha reunión pos agricultores que viñeron de Sela, Cabeiras, de San Cristóbal e todo o mundo aí. E iso estuvo aberto para todos. E iso vai estar aberto para todos. Para esas cousas vai estar sempre aberto. E vamos estar en colaboración con eles. E o que queremos é que é vergonzoso que teñamos un edificio así e que este, por culpa do antigo gobierno, que este como está. Eu que sí. Ben, outra palabra máis. Bueno, a mí, en primer lugar, pareceme vergonzante que o Partido Popular convoque un pleno extraordinario con o único objetivo de retrasar a restauración dese edificio pois un par de anos máis. Aparte de causarlle con este pleno extraordinario un perjuicio económico que non sei se son 2 ou 3 mil euros que estamos ocasionando ao Concello e que pagaremos nós todos coa convocatoria deste pleno, cando hai moitos temas que tratar e onde eles podían aportar axuda desinteresada para resolver todos os problemas que nos ocasionou un goberno pois personalista adecuado anterior. Pero bueno, referíndonos ao tema do que nos trata. É dicir, o local da Cámara Agraria, desde los, primeiro, as razóns que expresa na moción está contida de mentiras. É dicir, primeiro dice que as cámaras agrarias foron disoltas no ano 2005 por o Estado. Mentira, foron na década dos 80. Logo dice que o Ayuntamiento solicitou a Xunta de Galicia a cesión do terreno. Mentira. Logo vou explicar o proceso que levou, pero nunca tuvo contactos ca Xunta de Galicia. Logo dice que a Xunta de Montes intenta registrarlo no seu nome para o uso exclusivo da Xunta de Montes. Mentira. O local sempre estuvo aberto e está a todas as asociacións para reunións e para celebrar asambleas, todas as reunións que se llaman. E se non está adecuado en mellores circunstancias con váteres e tal, é porque eles se opusieron sistemáticamente a dotar de váteres a Cámara Agraria. Dice que as posibilidades da Xunta de Montes son limitadas, ao contrario, son ilimitadas. A Xunta de Montes e a responsabilidade da Xunta de Montes ten tanta responsabilidade como teñen os 117 comuneros que forman hoxe. Se os comuneros deciden por seu ben e súa economía restaurar iso, restauran. Son personas xurídicas para levar iso adiante. Falou cando se mostrou bondadoso de apoiar a China, dice incluso que ele apoiaba tamén a cesión. Apoia a cesión para que convoca entonces o pleno extraordinario. Iso que non entendo eu. Ahora, pasándonos un pouco a historia. O 28 de diciembre de 2001, o Ayuntamiento de Arbo solicitou a súa delegación do Goberno
a inacción de trámites necesarios para a incorporación ao patrimonio do Estado e posterior cesión ao Ayuntamiento de Arbo o inmueble situado no San Benito número 1, alegando que era un edificio en ruínas, desocupado, que non tiña dono e que inservible. Iso é o que consta no escrito presentado no seu día polo Concello a súa delegación do Goberno. Falo 28 de diciembre de 2001, inocentes, o día dos santos inocentes. O 21 de agosto de 2002, o Jefe do Patrimonio do Estado en Pontevedra emitiu un informe no que se indicaba que figuraba catastrado a nombre da Cámara Agraria Local. O 4 de noviembre de 2002, o Ministerio de Traballo e Asuntos Sociales, a través da Dirección Xeral de Fomento e da Economía Social, comunicou que no registro da Sociedade Cooperativa non figuraba inscrito. O 26 de febrero de 2003, a Dirección Xeral de Patrimonio do Estado non disponía de antecedentes de dicho edificio. Entonces, lógicamente non podían, pero non obstante sigue dando voltas porque nese momento os aires políticos eran favorables, desgraciadamente, en Madrid. Entonces, o 14 de marzo de 2003, a Dirección Xeral de Patrimonio acordou iniciar o expediente de inscripción registrante patrimonial. Entonces, publican no Boletín Oficial do Estado do 6 de xaneiro de 2004 un edicto que dice investigación de bienes de propietarios desconocidos en el Ayuntamiento de Arbo, Pontevedra, incoada por la Delegación de Economía y Hacienda de Pontevedra. Dice, bueno, el incumplimiento de lo dispuesto en el artículo tal, bueno, que dicen que hay un local ahí que non ten dono, en que entonces dice que todas las personas o instituciones que deberán presentar en esta delegación as alegacións oportunas no plazo dun mes contado a partir da publicación do presente escrito. De casualidade, a Xunta de Montes entérase, porque isto era un día de Reis, o Boletín Oficial do Estado, que non leo, desgraciadamente, 2 días antes enterámonos de que salira publicado esa orden. Entonces, correndo, presentamos a alegación correspondente na Delegación de Economía e Facenda de Pontevedra, dicindo, si queredes leva, pero bueno, non quero tamén perturbar a todos os presentes. Abrevie, por favor. Sí, en base a iso, entonces, o Ministerio de Economía e Facenda informa simplemente que, dado os recursos presentados, non procede incorporar ese edificio a patrimonio do Estado. É o que nos informa a nosa contestación da Xunta de Montes. Nos buscamos unha entrevista co delegado do Goberno, entonces nos informa do informe que fixo a Abogacía do Estado, onde efectivamente antes Pepe xa deu toda a información suficiente, e onde reconoce efectivamente que, dado o tempo que a Xunta de Montes leva utilizado pacíficamente ese local, máis ou menos ao dice que considera como con dereito a reclamar a súa propiedade. Iso dice. Entonces, nos iniciamos o proceso de inscripción no nombre da Xunta de Montes dese local. Iniciámoslo, presentamos o GAU, e aí é onde nos topamos cos recursos un tras outro do anterior alcalde, intentando retrasar e intentando, pois, sabendo que é imposible que eles poidan conseguir a propiedade dese local, o único que pretenden é retrasar, meternos en gastos, porque eles como non pagan nada, bueno, pagamos todos, porque os abogados do ayuntamiento pagamos todos nós, con nosos impostos, pero bueno, e así recurso tras recurso paralizando ahora. Ahora, pois, bueno, agradecerlle, pois, a vostedes, como equipo de goberno, pois a xestión que fixeron últimamente, e a ver se unha vez por todas dispoñemos do local nun plazo máis ou menos breve. Moi ben. Por falar, quería aclararle ao antigo presidente da Comunidade de Montes de Arbo que non a colaboración non era con todos igual, a pesar de que as mulleres do rural fixemos ali cursos, se nos puxo moitos impedimentos e algunha vez se nos cambiou hasta a cerradura. Chegamos pola tarde para facer un curso, estaba cambiada a cerradura, o sea que a colaboración non é con todo o mundo igual. Pero negause vos a vos o acceso ou a facer algún curso ali?
Cando o local non está petado. Si aquel día se nos cambiou a cerradura. Porque estaba sendo Non vamos a utilizado... debatir, parece que non hai debate. Cada un expresou o seu punto de vista. Exacto. Vale. Unha última intervención. Ben, señora Presidenta, evidentemente, aparte a vostede lle consta personalmente que non dudo, nunca dudei, estou seguro que vai ser así, mentre vostede sexa presidente, de que a utilización de ese edificio pois sempre vai estar a disposición de todos os vecinos. De eso non teño nin a menor duda. Creo que o dixen xa antes e o reitero. Outra cousa distinta, evidentemente, que no futuro poden pasar problemas como acaba de apuntar, por exemplo, agora outro veciño de aquí. Entonces, volvo a reiterar, de vostede non dudo, e non dudo de nadie, de ningún de veciño, pero cal é a razón que alguén me explique de por qué non é o Concello quen pon a disposición ese edificio para todos os veciños, porque as posibilidades de que pase de lado o Concello son as mismas de que poida pasar a Xunta de Montes de... Non tercera. Leo o informe, Por qué? Pero disco rayado, non te enteras de nada. Porque evidentemente pasará e será registrado por la Comunidad de Montes de Arbo, si non hai nadie máis que o reclame, eso é certo. Non te enteras. Non sigue Vai reclamando, ser registrado por... Pero disco rayado, non te enteras. e volvo a decir e reitero que non me parece mal, pero miren unha cousa, quen ten posibilidades de logo, pues, evidentemente será un tema que tendrá que debatir a Xunta de Montes internamente, que en ese debate non entro, porque a Xunta de Montes pois vai destinar a eu gastar unha parte importante dos cartos para un servicio, como dice o manifestan, para todos os veciños, porque aí os outros comunales poden pedir explicacións. Eu digo, oiga, e por que nós temos que gastar os cartos de todos os veciños de Arbo en dotar dun equipamento, un servicio para todos os veciños de todas as partes? Quero dicir que será un debate interno no que eu non entro e que respeto as decisións da Comunidade de Montes Autónoma, a Xunta de Montes Autónoma, e me parece correcto que defenda ao límite os seus intereses. Pero aquí estamos para defender os intereses de todos os vecinos. É a nosa responsabilidade. E é que eu aquí asumo. E, polo tanto, digo que as posibilidades, eu comprometín aquí o meu apoio para xestionar os fondos para que aí se aproveite ao máximo as posibilidades dese edificio, que son moitas, co equipamento, aparte, é algo que defendín en todo este... Principalmente se precisamos por la titularidade dese edificio, porque entendemos que é necesario para todas as asociacións, para todas as comunidades de Montes e para todo. Pero eso manifesten eu, e todo o mundo que está aquí, todos os veciños de Arbo conocen a miña posición ao respecto. E precisamente por eso defendo de que sexa o Concello que representa a todos, incluídas as comunidades de Montes, quen promova a rehabilitación dese edificio, que se aproveita a máxima edificabilidade, que é moita. Ese edificio ten moitas posibilidades, requiere dunha inversión grandísima, e me temo, ou deduco, ou intuyo, que a mellor aí se vai a facer unhas pequenas reparacións, se vai a facer uns retoquiños, e estamos perdendo unha grandísima oportunidade de contar cun equipamiento importante en Arbo. Xa non tens que reiterar nada máis. Non. Vale, unha última intervención. Sí, eu que lle quero dicir a Horacio é que nesta vida, por desgracia, ou por sorte, non sei, hai unha serie de cuestións que son morales e outras que son xurídicas. A vostede lle explicamos reiteradamente, o señor alcalde, eu, o señor presidente, o ex-presidente da Comunidade de Arbo, o Concello de Arbo, e vostede o sabe, e o anterior alcalde o sabía, non ten ninguna posibilidade xurídica de facerse... Que renuncien a seguir de facer... No, o único... O Concello de Arbo non está renunciando, perdón, o Concello de Arbo non está renunciando a ter o Concello de Arbo solicitou a dúas administracións a propiedade do sitio e as dúas lle responderon que non procedía a darlle esa propiedade, vale? E o Concello de Arbo, o único que está facendo, deixame acabar, o único que está facendo o Concello de Arbo agora é opoñerse a Comunidade de Montes de Arbo o teña para sí e ter a posibilidade de facer un acordo entre a Comunidade de Montes e o Concello para cedelo a un uso máis amplio, non? Iso é o futuro. Aquí, basicamente, a cuestión redúcese a que hoxe por hoxe a única entidade que ten a posibilidade de facerse que a propiedade do edificio e, por tanto, de rehabilitalo ou poñerse de acordo co Concello para facelo é a Comunidade de Montes de Arbo. E o Concello de Arbo ten dúas opcións. Ou seguir pleiteando con ela continuamente
porque posibilidades para sí non as ten, e vostede o sabe. Dixeron reiteradamente. É que non é dicir ali, non, porque non representamos a todos. Non, señor. A Comunidade de Montes de Arbo chega ali e dice: levo 30 anos pagando a luz, levo facendo reparacións. Isto, e iso son os argumentos e as probas que o xuiz ten que tomar en consideración. O Concello de Arbo, hoxe por hoxe non ten nada. E como lle decía antes o alcalde, hai dúas formas de actuar: opoñerse, que o edificio siga en ruína e siga caíndo, ou facilitar a quen pode, tratar de chegar a un acordo con eles e despois abrilo a todo o mundo, que é o que se quixo facer sempre. Entón, se vostede defende o pleito, siga o seu diñeiro, presentes ali, pague usted o pleito. Xa está, moi ben. Non me costaba que tivera unha formación xurídica tan intensa, pero bueno, Cando queira falamos. porque eu particularmente non a teño, para iso estamos os xulgados. Sí, vale. Vostede contésteme con argumentos, non demagóxicamente. Trae papeles e dime o que te dice. Vale, Pepe, vale. As posicións están... Que formación xurídica ni que narices. As posicións están suficientemente claras. Fomos suficientemente explícitos, ou todo explícitos que teníamos que ser. Eu teño a conciencia tranquila, totalmente tranquila, durmo ben pola noite, afortunadamente, e isto non me vai quitar o sono, porque estamos indo no camiño apropiado, que é o camiño da colaboración cos veciños e cas veciñas para que mellore o nivel e a calidade de vida de todos. E a dignidade dun concelleiro é, sobre todo, non mentir e non ser trapalleiro. Esa é... Tres veces, e non lle recordei unha mentira máis que dixo, que ya recordarei. Déxeme terminar, que eu estou en uso da palabra. Non interrumpín ninguna sola vez, e non se altere. Tranquilo. E que non se entera de nada. Nos está demostrando unha vez máis. Porque con esta decisión, estamos evitando a xudicialización da vida política. Estámoslo evitando, non estamos fomentando. E vostede fixo referencia a un comentario que me fixo en privado e que vou a facer aquí público agora. Vou a facer público aquí agora. Eu teve unha reunión co candidato do Partido Popular cando eu era candidato do BNG. Unha reunión con el. A petición miña. Cos tres, con todos os candidatos, e me reunín con el para termos un debate público. E actuemos aí nese despacho. E as palabras textuales que me dixo o señor Horacio, as vou a repetir aquí, eran privadas, pero como ele fixo referencia a eso, as vou a hacer públicas. Estábamos os dous sentados do lado de aquí da mesa, e dicíame: si eu estou ali, espero ali, señalando así ao alcalde, si eu estou ali, dicíame el, espero que fagas o que eu nunca vou facer: xudicializar a vida política, meter os xulgados na política. Eso me pediu el. Pero non se está enterando, porque con esta decisión o que estamos é evitando a xudicialización da vida política e da vida social do noso concello, que é unha nova vía, que é a vía da comunicación e da colaboración. As posicións están suficientemente claras, os veciños e as veciñas teñen que saber que o Concello de Arbo desiste desa reclamación, porque estamos convencidos de que é o máis adecuado. Non habendo máis asuntos que tratar. O máis grave que pode facer un alcalde é renunciar, eso é gravísimo, a defender os intereses de todos os veciños e veciñas de Arbo. Pode facer un alcalde é gastar o diñeiro do pueblo cando sabe que non ten razón. Iso é máis grave que pode facer un alcalde. Paula. Solo quiero decir una cosa, creo que la responsabilidad de un gobierno debe de ser ofrecer una serie de servicios a su pueblo de la forma más barata posible, con el menor coste. Bien, en esta situación está clarísimo que el menor coste para nosotros, de forma práctica, sin entrar en ningún término jurídico, es que una entidad, otra entidad, se ocupe del mantenimiento de un edificio donde el concello va a poder hacer uso. Es, yo creo que lo más óptimo. Es que lo que estás diciendo, o lo que yo estoy deduciendo de tus palabras, y no se lo quise recordar antes al alcalde, pero tú haces ahora eso, es que estáis asumiendo, tanto el alcalde como el gobierno municipal, que sois incapaces de gestionar los fondos necesarios para... Y no hay dinero, lo digo literalmente. Estamos asumiendo que tenemos una realidad de la casa. Lo vamos a hacer nosotros. Es
mayor... Eso es lo que acabo de decir. Y dentro de 4 años cambia otra vez de alcalde. Vamos a ver. A mayor responsabilidad... Acabo de decir que ese apoyo mío lo tenéis todos. Y vamos a garantizar esos servicios porque para eso se va a firmar un acuerdo. A maior responsabilidade dun funcionario público como somos nós agora nestes momentos é, sobre todo, preocuparse polos intereses colectivos de todos os veciños e as veciñas e non utilizar o cargo en beneficio propio. Esa é a maior responsabilidade. Esa é a maior responsabilidade. E esa é a liña de traballo que temos iniciado. E esta decisión que tomamos, que tomei eu, que tomou este equipo de goberno, vai nese camiño. Se a queredes entender, perfecto. O importante é que entendan os veciños e as veciñas. Levanta esa sesión.